pois iso dos jefes de seguridade, que isto remate pronto, que todos o pasen ben. Ola a todos, as probas automobilísticas non teñen parado ao longo destes meses e así, a pasada fin de semana disputouse máis unha cita do Trofeo Galego de Montaña. Na subida á cidade de Vigo cumpríronse todas as expectativas, tanto de público como de participación e tamén de vitorias. Nonito Gómez da Seral e Bernardo García entre os carrozados. Na súa segunda edición, a subida á cidade de Vigo foi máis unha vez un éxito en número de inscritos e en afluencia de público. Foron máis de 50 os equipos que xuntou esta proba, entre eles os máis rápidos dos CMs e turismos, entre os que destacaba a presenza do piloto local Bernardo García de Castro. A subida a Vigo estreaba novo piso para esta edición, máis acaído para os vehículos que desenvolven unha velocidade máis alta. Alén diso, un percorrido estreito e moi técnico que sempre provoca unha vítima entre as súas viraxes. Saímos nunha zona rápida, unha zona ancha dos carriles, unhas curvas de dereita e izquierda antes de chegar á primeira horquilla, que é a zona onde empezaron a asfaltar. Empezan unha serie de curvas entrelazadas de terceira hasta a seguinte horquilla, unha horquilla de izquierdas de segunda onde se pon moita xente. Despois ven como unha pequena recta, cunha pequena curva, onde chegamos á seguinte horquilla de dereitas, tamén en primeira velocidade. Saindo da ponte empeza unha zona rápida, cunha curva de izquierda a dereita en quinta e sexta velocidade, e despois xa ven a zona rápida do circuito, que a tope hasta unha curva de dereita e izquierda, e despois outra vez a tope hasta unha curva moi complicada de izquierda dos paus do gas. E nada, xa chegamos a última horquilla de izquierda, onde tomamos a curva en primeira velocidade, e despois xa as dúas curvas de dereita de meta en terceira velocidade. A loita pola vitoria será na Rambla viguesa resultou finalmente nun man a man entre os dous pilotos do equipo Auteda. Despois do gran sarillo deste equipo na subida da bola, tanto Cristóbal Serantes como Nonito loitaron en Vigo principalmente o domingo por ser o mellor nos 4 km e 200 metros de recorrido. De menos para máis, José Antonio Gómez tentaba recuperarse o máis rápido posible do accidente da bola. Terminaba o sábado apenas a unhas milésimas do seu compañeiro de escudaría. O domingo, cando as cousas estaban no seu momento culminante, Serantes rompía a caixa de velocidades e abandonaba.
A vitoria ficaba nas mans de Nonito, que afianza así a súa posición de liderado no trofeo. Empecé así con algo de medo, pero bueno, despois da primeira manga xa se me quitou así un pouco. Alén diso, espectacular foi tamén a intensa loita polo segundo e terceiro lugares. Eran tres os pilotos aspirantes e ben pequena marxe de erro nas 4 mangas que ian ser disputadas nas 2 xornadas de carreira. Cude, Toño Varela e Miguel Paredes Miúdo apertaban a mecánica ao máximo na procura dun tempo que lles ia permitir afastarse dos seus rivais. Deste xeito, tan só Cude ataba atinxido unha vantaxe de milésimas con respecto. Cude ia terminar terceiro, apenas a unhas milésimas do seu rival, en canto Miúdo acababa a 2 segundos. ¡Un saludo para Na categoría de carrozados, Bernardo García viña para xogar a última carta e desde o sábado conseguiu os mellores tempos, aproveitando tamén un peón de Andrés Cal para se asegurar o liderado da proba. Cal caía así ata o terceiro lugar momentáneo, aproveitando daquela David González e mesmo Alberto Vidal para ultrapasar na clasificación. Na segunda xornada das carreiras, Bernardo sentenciaba a proba con comodidade, en canto atrás súa, Andrés Cal recuperaba posicións. En 2 mangas, o do Mitsubishi conseguía o segundo lugar, non sen moito esforzo. Hoy bien, y falló la bomba en la primera manga oficial, pero el resto bien. Lo que pasa es que ayer hicimos un trompo y no me dio para ganar. De todos modos, a Bernardo creo que tampoco le iba a ganar. E que tanto David González, terceiro clasificado, como Alberto Vidal, cuarto, loitaron mesmo ata o derradeiro segundo da proba. Alejandro Bermúdez terminaba quinto co seu Citroën ZX.